América, terra de oportunidades. Ou non? Nos inicios de Hollywood houbo dous temores: os comunistas e os maricóns. Bueno, e os maricóns comunistas, que eses eran moi malos. Si, a representación LGTBI no mundo do cinema ao comezo era algo velado que estaba máis no contexto e en quen o interpretaba que nun tema de guión. Si, Nosferatu e El Golem estaban consideradas películas con carga LGTBI, aínda que realmente era un vínculo máis por quen crear a película que porque houbese unha carga homoerótica na mesma. O primeiro filme considerado malvado de cara ás tradicións o que ven sendo a raza aria en si mesma foi Fausto, que no ano 1939 foi considerado polo goberno nazi de Alemanha unha película que ia en contra do mundo da pureza da raza e atacaba a nación alemana como algo supergrande, polo cal fixeron contra a publicidade da mesma, dicindolle á poboación que era unha aberración antinatural. Todo isto porque un dos personaxes que aparecía representado, Mefisto, tiña unha alta carga de homoerotismo. Por outra banda, a primeira representación de algo disidente en canto ao xénero témolo no filme Freaks, La parada de los monstruos en castellano, onde unha actriz que se chama Josephine Joseph, actriz que dá unha personaxe medio home, medio muller, pero como algo moi simétrico, é dicir, aparecía como dividida en dúas partes, unha que era home e outra que era muller. Temos outro filme curioso que é Lot in Sodom, onde Lewis Wick dá vida a un anxo que chega a Sodoma e todos os homes se ven atraídos por esa figura angelical. Pero os dous grandes referentes do homoerotismo e a sexualidade fora das marxes serían Karloff e Lugosi, que foron descritos por James Whale, director de películas como A novia de Frankenstein. Define a Karloff como queer e de personalidade penetrante e a Lugosi como un xenio da sexualidade que é capaz de atraer tanto a homes como a mulleres coa súa mirada. Tanto é isto que a censura inglesa definiu o filme A illa das almas perdidas como antinatural, cheo de perversións, ao cal Elsa Lanchester, bueno, non sei como se pronuncia isto, a actriz do momento, respondeulles que, por suposto, vai en contra a natura, pero Mickey Mouse tamén, porque é un rato que ten un can como mascota e fala. Con esa fico calada. Esta visión da illa do Dr. Moreau tamén destacaba por ter un tema que a xente identificou como zoofilia, porque un dos personaxes se sentía atraído por unha muller pantera. Tamén foi interpretada como que esta película reinterpreta a teoría de Darwin e a evolución das especies. Un diálogo curioso sacado de contexto é cando na película Satanás Karloff dille a Lugosi: temos que esperar a que esta xente se vaya, que xa o faremos cando estemos sós. A ver, que é unha frase sacada de contexto, pero podría ter certa carga simbólica. Pero nos anos 30 a creatividade foi minada por dúas situacións. Por un lado, a Asociación Americana de Cinema creou o que lle chamaron o Código Hays, H-A-Y-S, no cal se puña todo o que podía sair nunha película e non, e o estilo que debían de seguir as películas. Por outro lado, o Comité de Actividades Antiestadounidenses, que non é que sexa un comité no que te apuntas a facer actividades antiestadounidenses, senón que era unha comisión do Senado para avaliar posibles comunistas que estivesen presentes no mundo dos espectáculos, neste caso en Hollywood. O Código Hays recoñecía cousas como: non se poden aprobar ningún filme que rebaixe o nivel moral dos espectadores,
Os modelos de vida presentados nos filmes serán correctos. Non se ridiculizará ningunha lei humana nin natural. O asesinato deberá ser presentado de tal xeito que non poderá ser imitado. Non se mostrarán a detalles os asesinatos. A metodoloxía criminal non poderá ser presentada con precisión. O uso de armas de fogo reducirase ao mínimo. Non haberá presencia de drogas. O alcohol reducirase ao mínimo. Non se será vulgar evitando temas grotescos e repugnantes. A religión nunca será un tema de mofa, os sacerdotes nunca poderán ser mostrados como capaces dun crime, un listado de blasfemas prohibidas, o adulterio e calquer comportamento sexual ilícito será prohibido, a paixón debe ser presentada sen que sexa groseira e moi justificada para a trama, e un listado de temas que deben ser afrontados sen pasar as fronteiras do bo gusto. Aforcamentos, como castigo legal dun crime, a marca con lume en persoas e animais, crueldade cara á infancia, a venta de mulleres e a prostitución, as operacións quirúrxicas e o sangue. Vamos, que nos quedamos con un 1% dos filmes que vin. O Comité de Actividades Estadounidenses, apoiado por Walt Disney, que acababa de sufrir unha folga dos seus animadores, cousa que vemos en Dumbo, onde se ensaña moito publicou un informe onde acusaba a gran parte de Hollywood de ser membros do Partido Comunista, o cal foi ao Senado. E estes membros negáronse en gran parte a recoñecer si formaban parte ou non dese Partido Comunista e, polo tanto, pasaron a formar parte dunhas listas negras co que se lles vetou o traballo en Hollywood. As acusacións viñan derivadas de que fixeran películas bélicas onde se ensalzaba o papel dos aliados porque no momento no que foran feitas eran aliados. E, polo tanto, podemos ver estes efectos en películas como Me casé con un nazi, Misión a Moscú ou Son of Russia, onde se saltaba o papel de Rusia na liberación de Europa dos malvados nazis. Como podedes comprobar, dáseme moi mal o tema de pronunciar nomes en inglés, así que vos deixo un listado completo das persoas represaliadas en Hollywood por presuntamente ser comunistas. Que eu saiba, estas historias foron representadas en dúas películas. Trumbo, onde o guionista Dalton Trumbo, que era un dos grandes guionistas de Hollywood, tivo que vivir a base de escribir guións presentados por amigos seus, xa que lle vetaran a posibilidade de presentar cousas ao seu nome e non aceptaban cousas con sinónimo. E por outro lado está Punto de Mira, onde Jeff Goldblum arrastrache lo cupo las fallas e fixeche la cámara o chan e mollache la berberechiña que a tiña sequilla do bran representa o cineasta Bimberman, quen actualmente o seu filme La sal de la tierra é parte da biblioteca do Senado, aí presumindo, pero foi perseguido e digamos que o seu futuro como cineasta acabou bastante. Nos anos 50, entón, das un paradoxo onde convive, por un lado, a censura cara ao mundo LGTB, máis o que ven sendo a persecución e por as persoas homosexuais como uns inimigos do Estado e uns inimigos do que ven sendo a moralidade de Estados Unidos. Así conviviron películas como Adolescentes do espacio exterior, Yo fui un hombre lobo adolescente, Yo fui un Frankenstein adolescente, onde se representa o paso pola adolescencia, a crise co propio corpo, en algúns casos se presenta a un doutor malvado que colle adolescentes e os pervirte convertíndose en monstruos, facendo que ese mito de que hai adultos convertindo a adolescentes en homosexuais se pase polo mundo audiovisual como se fose algo completamente normalizado. Before the High Court has you executed, you should be made to watch what happens when we return here with the Gargans.
By the elements alone, they will grow to millions of times their original size in less time than it takes for the sun to rise and... En Me casé con un monstruo del espacio exterior das un diálogo no que ao protagonista extraterrestre dinlle: tu raza no tiene mujeres, no podéis tener hijos, moriréis. Y él le responde: tendremos hijos de nuestra clase. Ei, pai, olha o que eu ganhei! Zap! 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 Coa eliminación do código Hays, ben andados os anos 60, viñeron os dous elementos do cine de terror onde se presentaron máis personaxes de carácter queer ou de carácter LGTBI, como foron os slasher e as vampiras lesbianas asesinas. ¿Sí? Vampiras lesbianas. Sobresaltos. Aún estamos a tiempo de salvar a tus amigos, a la aldea, al mundo entero. ¿Tú no flipas? ¡Escalofríos! Precisamente por eso tenemos que encontrarla. ¿Te gusta Trudino? No tanto, la verdad. Y chicas, chicas, chicas. Me gusta. Bolleras! ¡A que estés loquitas por mis huesos! ¡Oh, mierda! ¡Aquí estamos esperando! ¡Ah! ¡Apártate! ¡Joder! Está dura como el acero. Entrad. Lesbian Vampire Killers. La próxima vez hará que me folle un hombre lobo gay, seguro. Ou os vampiros con toques homoeróticos. Non olvidemos a maravillosa película dos 90 de Entrevista con el vampiro, que puxo moitas heterosexualidades en dúbida. En canto a slasher, temos o atípico caso de Pesadilla en el Street 2, onde cambiamos a Final Girl por un rapaz que pasa por un bar de ambiente e asesina, sendo poseído por Freddy Krueger, ao seu profesor de ximnasia, nunha escena un pouco tétrica, que lle pide axuda ao seu mellor amigo, pero ao final é salvada pola súa amiga. No documental Scream Queen My Nightmare on Elm Street, o protagonista deste filme fala como foi ser un personaxe abertamente homosexual nesa Hollywood dos anos 80, de como o que ven sendo o medo ao SIDA lle fixo pasar malos momentos e non creceu como actor. En Scream houve unha gran revelación. Os asesinos son dous, que agora en pleno 2021 nos parece unha pantochada, pero na época foi unha tolemia. Pero aquel guión tiña un subtexto onde a relación deses dous amigos asesinos tiña certo componente homoerótico que foi parodiado despois na primeira película de Scary Movie. Hey, yo, dog. Does this shirt make me look gay? Nah, man. What about now? Nah. Cool? Yeah. Scream 4 rinse de todo isto e xa introducen que seres gay non pode ser asesinado como parte das novas normas do slasher dos anos 2000. Wait, no. You can't. There's rules. I'm gay. I'm gay. I mean, if it helps. Outro gran filme foi Hellraiser, toda a súa saga, e a súa carga erótica de produtos de coiro e, bueno, esas cousas que non se poden dicir en YouTube. No Estado español temos a Marisol, que non é que fixes unha película de medo cantando, senón que no ano 1973, intentando renovarse como actriz e evitando encasquetarse no mundo de cantar, fixo un filme de medo
que se chama La corrupción de Chris Miller, onde, despois de ser violada polo seu padrastro, mudas a unha casa coa súa madrasta e esta intenta volvela tola mediante certa carga de incesto entre as dúas ou algo así. Bueno, lime a sinopsis, non penso ver unha película de medo protagonizada por Marisol. Canto á exploración da temática da transexualidade, temos un caso bastante curioso, e é que no ano 1967 estrenouse unha película que se chamou Dr. Jekyll e a súa irmá Hyde, onde o Dr. Jekyll, cando tomaba esa pócima que nas outras películas e libros o convertía nun monstro xigante, se transformaba nunha muller super guapa que todo o mundo desexaba. En Campamento Sangriento do ano 1983 temos un caso curioso onde unha rapaza que o verán anterior seu pai, o mozo do pai e seu irmán se morrera nun accidente de tráfico, sí, seu pai e o seu mozo. Estamos no ano 1983 e é presentada unha familia coa cabeza de familia como parella homoparental. Pero bueno, andada a película, desverlase ao final que o asesino é ela, pero que hai un xiro de guión no que en realidade non é ela, que morrera no accidente fora ela e ela é seu irmán. O sea, non é que ela sea seu irmán, senón que adoptou o papel de seu irmán e ela é un... bueno, biolóxicamente de aspecto home, pero de apariencia muller, o cal foi un duro golpe para moitos espectadores que non se esperaban. En 2013, Rescate en Los Ángeles, unha gran película, está o personaxe de Hershey Las Palmas, antes conocida como Jack Malone. Na Semilla de Chucky, o fillo de Chucky non se sabe se é home ou é muller, só se sabe que é made in Taiwan. Tamén en Alta Tensión, unha película de 2003, preséntase unha parella lésbica que é azotada por un asesino malvado, na que ese asesino malvado vai matando a toda a familia dunha destas rapazas e despois vai perseguindo e secuestrando a esta rapaza, dándose unha revelación final, spoiler, de que ese asesino malvado era a parella da rapaza, é dicir, a rapaza que estaba a perseguir o asesino, cal, bueno, a ver, non ten moito sentido, pero nesa época moláballes xogar co guión hasta que parecera demasiado estúpido. E dúas das grandes películas que me gustaron das últimas décadas, que son Cisne Negro e Jennifer Body. En Cisne Negro podemos ver como Natalie Portman ten unha especie de obsesión pola súa competidora bailarina, na que se imagina sexo lésbico con ela ou algo así. E en Jennifer Body podemos ver unha película na que basicamente Jennifer, a protagonista, é posuída por un demonio, vai matando a todos os homes que se poñen por de diante e fantaseando lésbicamente coa súa amiga coprotagonista. Probablemente me este deixando moitos filmes atrás, pero é normal, este é un vídeo resume de este libro, que non sei se ve ben a pantalla, que basicamente repasa todo o que dixen e permaneriza moito en todas as obras que citei, falando de obras que non citei e con un dossier final onde recolle todas as películas década por década, sendo unha obra complexa a que recomendo que lle botades un vistazo porque mola moitísimo.